¿Qué planta es esta, abuela? Esa é menta. ¿Y para qué sirve? Eso para facer unha infusión e tomarlo para o estómago, é moi bueno. Cheira moi ben. Sí, sí, quede moi ben e é moi bueno. Moi ben. Utilizo moita xente, sabes? Sí. Sí, Eu nunca o utilicei. sí, pois utilizo moita xente. ¿Y qué planta es esta? Esa é artemisa. ¿Y para qué servía? Pois esa sirve para facer unha infusión e tomala, que é moi boa para limpiar o riñón. Cheira a infusión, cheira. Vai orinar moito e entonces limpia moito o riñón así con isto. Iso é moi bueno. Sí. Sí, sí. ¿Y esta qué planta es? Esta é ruda. Arrudo. ¿Y para qué sirve? Pois a ruda esa é boa para as lombrices. Para el hombre. Sí, cando nos éramos pequenos puñéronlo, nos pais puñemos aquí nas narices, a miña e aos meus irmãos. E despois dábanos de maravilha con elas, Ole moi como moi forte, as follas. E eu tamén lle fixen aos meus fillos tamén. E é moi bueno, sei non por experiencia propia, ¿Y esta qué planta es, abuela? Esta é xarxa. Es que, a ver. Ole ben. Sí, huele ben e isto hai para tamén infusión, e tomas a infusión, llevo para o estómago, porque vai facer moi ben a digestión, entonces, claro, alivia o estómago con ela. Todas son infusión. Sí, toda infusión. ¿Y esta qué planta es? Bueno, está un poco... ¿Qué planta es esta? Esa erva luisa. ¿Y para qué sirve? Esa sirve tamén para o estómago, é moi buena, Iso hai moita xente que a toma diariamente despois da comida. ¿Y Para tomar cómo- un café toman iso, é moi buena. Y con infusión también Sí, se tamén é utiliza. infusión, sí. É Sí, moi buena. huele fuerte también. Sí, sí, huele fuerte, pero é moi buena, Vale.